Bos días, benvidos ao noso Tico Diario, un informativo no que atoparedes a actualidade dun xeito máis próximo e directo. Son as 13 horas da mañá, hoxe é venres 23 de xaneiro e comezamos. A Fundación TIC creará un banco de recordos das maiores da provincia grazas ao programa Memoria Digital TIC-TAC. Deste xeito poderemos saber, por boca dos seus protagonistas, como era a nenet no rural lucense na primeira metade do século XX, como se moceaba ou que se estudaba nas escolas. Dentro vídeo. Manter vivos os recordos. Prestaronme 300 pesetas. Eu nun mes, antes do mes, volvidas. Un que me deixou non me conocía para nada. Era das Pardillas. Chamábase Lamela, ou Lamela das Pardillas. E depois comprei unha bicicleta en 300 pesetas. Que perduren na memoria de todos. Os meus netos xa o saben todo, pero... Pareceme unha iniciativa moi boa, enfocada a xente maior, agilizándolle o traballo informático dunha maneira máis práctica coas tablets. Neste caso, meu avó, sí, é moi importante iso, para seguir agilizando e recordando, e a través de todas estas tecnologías eles poden facer moito mellor e moito máis práctico para eles. Nos obradoiros do programa Memoria Digital, nas tabletas os maiores gravan as súas historias. Consiste en crear un arquivo que elaboren directamente esas persoas maiores de 55 anos de toda a provincia de Lugo que poden participar en este programa a través desas 9 xornadas que se desenvolverán na provincia, que consisten na grabación de vídeos, reportaxes pequeniñas nos que cada quen poida contar as súas anécdotas, a súa historia. Lembranzas da súa vida que compartirán nunha páxina web. A viaxe pola memoria da provincia que comenzou en Oteiro de Rei continuou coa recollida de novos testemunhos en Porto Marín. Nací nun pueblo aquí ao lado de Porto Marín, Cabo de Vila se chamaba, de Paradela. E depois caseime con unha muller que era aquí de Cebres, que tamén nos tapou un vals. E entonces meu sogro era capataz de obras públicas e deronlle unha casa aquí no pueblo. Porque como era do Estado, un empleado do Estado, pois deronlle unha casa aquí no pueblo. E viñamos para aquí. A nosa boda foi no 62 e foi a última que se celebrou no pueblo de Porto Marín Vello. Cando fixemos ventos era nobre, que foron a Alemania e foron por aí co autobús da miña empresa. Fomos a Alemania e a varios sitios, é unha maravilla, iso foi algo fora de serie. Recordos como estes vivirán para sempre na internet. Deixamos a Memoria Digital e volvemos con máis noticias da actualidade. Bos días, Natalia, que nos traes hoxe? Bos días, Daniel. Sabías que Lugo é unha das mellores provincias de España en tiro olímpico? Contamos con destacadas promesas nesta disciplina a nivel nacional. Estivemos cunha delas para coñecer un pouco mellor este deporte. Vexamos o vídeo. Javier, Ana, Merce ou Martín son as próximas promesas do tiro olímpico en España. A pesar da súa xuventude, todos eles ostentan galardóns que os sitúan na elite deste deporte a nivel nacional. E son lucenses. É que na provincia existen 5 clubes de tiro onde se practica precisión. 3 deles con escola para nenos, San Xoán de Sarria, San Froilán e Aeroclube de Lugo. É unha das provincias millores de España en tiro. Entre as 5 millores estaría. Entrean 2 días a semana e aseguran que o 90% do seu éxito nas competicións é a concentración. Javier Díaz, actual campeón de España de xoves promesas de tiro olímpico e campeón galego alevín, teno comprobado. Había un nivel bastante alto porque los niños que estaban allí ya llevaban años tirando y entonces hai que estar moi concentrado para non fallar ningún tiro. Cualidades non son, eu xa sempre digo, que un tirador faise, non nace. O sea que pode ser calquera. Despois, as cualidades que proporciona, bueno, pues como todos os deportes, psicometricidade, moita concentración, pero eso xa o vai proporcionando o mismo deporte. Me ayuda a estudiar porque me hace concentrarme y pues y se saca mejores notas. Me veo con futuro en esto. Traballar a arreo é o único segredo para dominar este deporte. Es complicado, pero te engancha. Las miras y todo esto tardas un poco. Tengo amigos que ya también lo están practicando, que los animé, y bueno, les gusta.
O sábado 24 participarán na terceira Copa de Lugo que organiza o Clube San Froilán. O 7 de setembro farano en Lugo, no Campeonato Galego. Deixamos o Tiro e pasamos agora a crónica internacional. Cruzamos Atlántico rumbo aos Estados Unidos. Imos a Nova York. Ali atópase a nosa envidada especial, sufrindo en primeira persoa as consecuencias do furacán Tiki-Taka. Bos días, María. Como é a situación nestes momentos? Bos días, Natalia. Bos días aí e boas noites aquí. A situación aquí segue sendo moi complicada e moi lonxe da normalidade. Apenas circulan vehículos polas rúas. Ademais, todos os establecementos están pechados e ningún neno foi ao colexio dende o furacán alcanzou a costa americana. Os refachos alcanzan os 500 km por hora. De feito, é difícil manter o equilibrio para facer esta conexión en directo. Así que devolvemos a conexión ao estudo. Un saúdo. Vaya sorte teñen en Nova York que non teñen que ir á escola, e nos aquí, ao pé do canón, traballando e traballando. En fin, de volta no noso país, é o momento da nosa especial Tico en Quisa. Buenos días, Daniel. Hoy, en el espacio de las encuestas, haremos la siguiente pregunta. ¿Qué asignatura eliminarías de la enseñanza? Bueno, coméntanos, María. ¿Qué opinas? Yo eliminaría CMC. ¿Por qué? Porque no le encuentro la utilidad. Muy bien, muy interesante. Bueno, ahora tenemos nuestro compañero Miguel. A ver, cuéntanos. Eu respaldo a opinión da miña compañeira e tamén diría CMC. Muy bien, e cambiando de... A ver se nos di outra opinión. Xana, díganos. Eu ningunha. Por qué? Todas son moi importantes para a cultura xeneral. Moi ben, xa está. Estas todas son as opinións dos nosos amables colaboradores. Moitas grazas e hasta pronto. Sí. Moi interesantes esas respostas. Ata aquí a actualidade coa Ticonquisa. Despedímonos hoxe do noso Tico Diario. Agradecemos a colaboración do IES Virxe dos Ollos Grandes de Lugo, así como a todos os que fixeron posible levar este programa adiante. Pasamos xa a información meteorolóxica da man do noso intrépido home do tempo Faustino. Moitas grazas e hasta pronto. Buenos días a todos. Por fin, después de unos días malos que hemos tenido aquí, nos vamos a disfrutar en los próximos días de... Sí, yo sigo. Bueno, pues muy bien, vamos a disfrutar de unos días un poco más relajados, van a subir las temperaturas y por fin vamos a disfrutar de buen tiempo. Bueno, esperemos que en los próximos días suban las temperaturas y tengamos algo menos de lluvia y por fin podamos disfrutar del final de la primavera.